está feita para facer enemigos, a vida está feita para facer amigos. Todos sabemos criticar, pero moi poucos amar. Un amigo é unha persoa co que podes pensar en voz alta. Mira a xente a que queres e pensa, que tal un máis? A amizade é máis que palabras. A amizade é o ingrediente máis importante na receita da vida.